noites, compañeiros e compañeiras. Boas noites, vigueses, viguesas, xente da súa bisbarra. Un saúdo en nombre da Unión Comarcal de Comisións Obreiras de Vigo. E antes de nada, permitídeme decirvos unha cousa. Síntome orgullosa das xentes desta cidade e da súa bisbarra. Síntome orgullosa do seu compromiso e o seu espírito de loita. Por favor, non esquezades nunca, sodes un referente e un exemplo a seguir. E mirade, disto saímos todos xuntos, todos e todas, non só as centrais sindicais, todos os cidadáns e as cidadás deste país, porque as medidas que acaba de adoptar o goberno do Partido Popular supoñen un retroceso para este país de 40 anos, compañeiros e compañeiras. Históricos en dereitos laborais e sociais, sino polo retroceso democrático. Estamos ante un goberno totalitario. Estamos ante un goberno que non quere cidadáns, quere siervos, quere vasallos. Estamos ante un goberno que non respeta as liberdades públicas e os dereitos fundamentais. Prefire o sistema esclavista, compañeiros e compañeiras. E estamos ante un goberno que non lle gusta que os cidadáns defendan os seus dereitos, nin que loiten, nin que pelexen polos seus dereitos. Queren cordeiriños, queren xente sumisa, pois que sepan que con nós erraron de cheo. E mirade, fai moitos anos, moitos pensadores apuntaban que as guerras do futuro non se iban a librar con armas, e se iban a librar polo control dos recursos e as condicións de traballo. E iso no que estamos hoxe en día neste país. Estamos librando unha batalla contra as políticas neoliberais de Europa e do goberno do señor Mariano Rajoy. Estamos librando unha batalla polas condicións de traballo e de vida digna dos cidadáns e as cidadás deste país. E eu, outro día, a verdade é que sentín indignación e rabia e impotencia, porque todos sabemos que as medidas que adoptaron son de calado, son de fondo, pero moito máis importante a veces que o fondo son as formas. E a verdade é que mirar a todo o arco parlamentario do Partido Popular, aplaudirlle o seu xefe, o señor Mariano Rajoy, mentras nos anunciaba con unha sonrisa de orello a orello recortes, foi unha vergoña. Unhas medidas, ademais, que inciden, como sempre, nos sectores máis débiles, nas rentas medias e baixas. E non nos podemos esquecer, compañeiros e compañeiras, estas medidas están adoptadas polo rescate do sector financiero do país. Un rescate que ven precipitado por a nacionalización de Bankia, a nacionalización da Caixa de Aforros do Partido Popular. Hai que decirlo así de claro. E ademais, temos 100.000 millóns para rescatar o sector financiero e non hai 200 para as cuencas mineiras, compañeiros e compañeiras. E hai moita vontade para solucionar os problemas do sector financiero, pero como decía Serafín, non hai vontade polo goberno do
frase dunha mineira que lle escoiteu outro día e que despois de moitas jornadas de camiñata e de días en Madrid coas manifestacións lle preguntaba que perspectivas de futuro tiñan, si eran optimistas ou pesimistas, e eu, co seu permiso, vou a facer miña a súa frase. Compañeiros e compañeiras, nin pesimistas, simplemente estamos na loita, loita, loita.